Chamo Patricia e vou a relatar un anaco de Vento Frío de Carlos Casares. Botaron as sortes e tocoume a min. Eu penso que fixeron trampa, pero calei. Díxome o rata, vai. Eu non quería ir, digo a verdade. Pero cando o rata dicía vai, había que ir. O rata estaba tolo, segundo a miña nai. Pero eu penso que non estaba tolo, que era atravesado e de mala lei. Vai, dixo outra vez. E fun. A casa era no diante da zapatería do meu pai. Pensei, escapo para a casa e xa está. Pero collín medo. Ademais, se a calor e na casa, no verán, non se para coas moscas. Ola, chamo Marco e vou ler un pequeno parágrafo de Vento Frío. Botaron as sortes, tocoume a min. Eu penso que fixeron trampa, pero calei. Dixo un rato. Vai! Eu non quería ir, digo verdade. Pero cando o rata dicía vai, había que ir. O rata estaba tolo, segundo a miña nai. Pero eu penso que non estaba tolo, que era atravesado e de mala lei. Vai, dixo outra vez. Eu fun á casa de Domingo, que daba longe. Algo así como 2 kilómetros. Tiven que dar un rodeo para non pasar por diante da batería do meu pai. Pensei, escapo para a casa e xa está. Pero collí medo. Ademais ia calor e na casa no verán non se paraba coas moscas. A tronada. Saíu á porta e mirou por o ceo. Estaba azul. Alguén lle preguntou desde dentro: "Que tal fai?" "Aínda non se ven nubes", respondeu, pero el estaba seguro. Tiña que vir. Doílle unha perna e sentía como un niño de vésporas no corazón. "Vas quedar mal." Meteuse para dentro e pensou: "Non vou quedar mal, non." Sentouse nun banco e pediu outro vaso. As moscas facían un ruído como de rezo. El lembraba unha tronada do ano 40. Non se colleitara nin para a semente. Fora tamén por ese tempo. E viñara igual, unha dor na perna esquerda e nin cacho de nubes. O ceo era azul, como hoxe. Despois foronse xuntando uns nubarróns negros por riba do pico do mediodía ata que comezou aquel ruído xordo todo seguido, que durou deica a noite ben entrada. Marchara con todo. El coñeceuna de casualidade. Unha tarde, a iso das 6, estaba sentado nun banco do xardín e advertiuno que se achegaba unha rapaciña loira, de melenas longas, vestida cun pantalón corto. Con acento francés preguntoulle onde podería atopar un médico. Acompañouna. Polo camiño, ela díxolle que era trapecista do circo e que seu pai, un antigo xendarme, atopábase malo. Pouca cousa, tal vez unha mala digestión, e que pedira que lle levasen un médico. El apenas falou. Ao chegaren á clínica indicoulle: "Aquí." Ela deulle as gracias e invitouna a pasar pola taquilla, onde lle felicitaría un par de entradas para a función das 8.